Eu comecei desde abaixo, petando en todas as portas, pedindo traballo nas recepcións dos hotéis en Ibiza, Mallorca, pero con esforzo e sacrificio construímos a min mesmo. Aquí estou, socio maioritario do maior grupo hoteleiro de toda Galicia e de toda Europa. O xabón de camelia, os colchóns queen size, as lambetadas de cortesía. A xente quere ter a tranquilidade de saber que o seu hotel é exactamente igual en Dubai que en Sanjenjo. A nosa intención é repartir beneficios cos traballadores. Nun futuro, a riqueza créase e despois repártese, pero primeiro temos que creala, reducir gastos e aumentar beneficios. Eu vivo estresado. Cada mañá entro en Booking e miro as puntuacións e se pon limpeza 5 estrelas. Ai, xa me alegrou o día. Porque claro, se baixan de 4,8 as ventas desplómanse e hai que apretar ao persoal. Aquí non queremos a ninguén que non deixe a pel por nós. Se ti me dis, Aparicio, quero emprender, o meu consello é: sae da túa zona de confort. E agora seguídeme, que imos coñecer as instalacións. Temos de todo, piscina exterior climatizada, jacuzzi, fonte de cava, pista de palo. Cando escollemos un aloxamento, a limpeza é un dos aspectos que máis valoramos. Esas persoas invisibles que che limpan o cuarto son as camareiras de piso. O 98% son mulleres. O traballo contra o reloxo, a sobrecarga física e o uso de produtos químicos provócanlles numerosas lesións. A maioría non están recoñecidas como enfermidades laborais. Se reservas un cuarto de 300 euros, a limpadora cobra arredor de 2,50 euros polo seu traballo. Son imprescindibles, pero traballan en condicións precarias. Imos contar sobre as táboas a súa loita.